As axencias de viaxes agardan realizar unha boa campaña. A recuperación iniciada xa o pasado ano continúa a un ritmo estable. Na comarca a recuperación tamén é palpable. Tras uns anos de aforro nos fogares, as ventas de viaxes recupéranse da caída sufrida nos anos anteriores. A recuperación iniciada xa o pasado ano continúa a un ritmo estable. O presidente da Confederación Española de Axencias de Viaxes, Rafael Gallego, indicou que o sector agarda o incremento das ventas de entre un 12% e un 15% este verán, en relación ao mesmo período do pasado ano. Na comarca a recuperación tamén é palpable. As axencias traballan a bo ritmo. Os destinos que prefiren os barbanzás son as illas españolas e Portugal. Como case todos os veráns, os destinos siguen sendo as nosas islas e tamén a zona de Portugal, sobre todo Algarve. Son o que máis nos demandan. En verán Europas, a verdade é que moi pouquiño. As lunas de miel siguen tirando bastante para Caribe. Sí. En relación ao verán do 2015, as vendas van a un ritmo similar, se ben cambian algúns destinos. Pois, se o comparamos co verán anterior, non hai moita diferencia. Se o vemos con os veráns atrás, pois sí que polo tema da crisis baixara bastante. Ahora mismo a xente está viaxando con normalidade, pídenos igual viaxes de unha semana, case todo o mundo, é dicir, con total normalidade, a verdade. As familias da comarca tratan de adaptar as vacacións ao seu presuposto. Buscan viaxes longos reducindo costes e aloxamento. Normalmente a xente trae claro o presuposto que vai a gastar, eso está claro. Entonces se centran máis no destino a elegir. Por iso nós o que máis vendemos sempre vai a ser islas, porque é o máis barato, entre elas Tenerife incluso. E despois procuran que se alargue os días, si que vai en base ao que eles teñen disponible de vacacións. Vale, xogan un poquinho máis co destino ou ca categoría do hotel, para poder baixar un pelín o precio, pero poder disfrutar dos seus días que teñen de vacacións, e non ter que acortar, pois, de pasar de 7 noites pasar a 4, debido á tarifa. As Illas Baleares está a ser un destino que despunta este ano, porén a maior parte das camas xa están reservadas por cidadáns de toda Europa. Sen embargo, Túnez, que era un dos destinos preferidos polos barbanzás, pasou a un segundo plano. Tampouco se demanda Brasil. O Zika levantou o medo entre os viaxeiros. A xente prefire viaxar a lugares que ven máis seguros. A xente entralle un medo cando en algo dese estilo, entonces frena moito a petición dese destino. Nós é verdad que vendemos, o mellor Brasil véndese máis como xente que vai ao seu país, que está aquí e vai a visitar a súa familia, que é como destino de turismo para ir ás súas vacacións. Estamos vendendo Cuba, despois Riviera Maya, Punta Cana, iso como sempre, e Cuba sí que está nos lo pedindo bastante, pero Brasil, pois a verdade é que non. Cuba convertiuse nun dos destinos máis demandados nos últimos meses.